Tanto a Xerencia como Portos de Galicia decidiron darlle un marxe de 15 días á nova lonxa para detectar as necesidades operativas derivadas da súa posta en funcionamento. A principal é a falla de espazo na sala de subastas, polo que se procederá á unión de dous módulos a través da supresión dun tabique, habilitando así unha sala modular. Principalmente consistirá en unir las dos salas de subasta, dado que Artes Menores requiere un espacio un poquito mayor y también los compradores solicitan tener visualizar más lo que está pasando en las otras salas. Entonces, la idea inicial es suprimir uno de los tabiques que dividen las dos salas y hacer una sala modular que pueda articularse como doble. Trátase dunha actuación viable a nivel estrutural e cun custo non moi elevado, polo que se acometerá de xeito inmediato. O tempo que se executa esta actuación, Portos de Galicia está a rematar o acondicionamento dos accesos e o peche do recinto, así como os axustes no suministro de auga salgada. Digamos, estructuralmente no tiene ningún problema el poder demoler o cambiar los tabiques y los paneles de la compartimentación que tiene cada sala, ¿no? Esto es factible y además a un coste muy, muy razonable. Hemos de pensar que hay otros problemas que nos afectan a nosotros directamente, como son los mantenimientos. Entonces, bueno, del uso, pues, del agua salada, etcétera, pues tenemos que ajustar las instalaciones, ¿eh? Ello también nos implica a nosotros una labor de comprobación permanente y de coordinación con la UTE, pues al fin y al cabo ellos son los que están aquí permanentemente y ante cualquier incidencia pues nos tienen que informar para poder evitar los posibles problemas, ¿no? Y estamos, pues, terminando los temas de cierres, los accesos, que también han sido algunos problemas que nos han dado estas 2 semanas previas. Son detalles derivados do normal funcionamento da infraestructura que teñen xurdido noutras lonxas da comunidade, polo que o balance dende a súa posta en marcha é moi positivo, tanto para a empresa adxudicataria como para a administración. Bueno, todos os aqueles malos augurios de moita xente, pois en tan solo 15 días creo que van alá, que o Ayuntamento fixo un esforzo en que fora o propio sector que rentabilizara o traballo do mar, e estamos moi satisfeitos que así sea, non? Por outra banda, o director de Portos informou de que, rematado o prazo para a presentación de ofertas para a explotación do restaurante, o concurso quedou deserto. A Administración decidiu dar 10 días máis de prazo por se algunha empresa se interesa. De non ser así, plantexará unha rebaixa das taxas.